Bienvenidos a Enco Televisión, la televisión online de la Escuela de Música de Ortigueira. ¡Feliz Navidad! Desde el aula de piano os deseamos felices fiestas y espero que sea el próximo año un año muchísimo mejor que este, que no creo que sea muy complicado. ¡Felices fiestas! Son Diego, traballador do Concello de Ortigueira. Este ano quería desexarvos a todos, dende aquí, un feliz ano novo e un bo Nadal.
Ola, boas, son Vicente, máster de percusión da Escola de Música de Ortigueira, e desexo unhas felices festas e un próspero ano. Bo Nadal!
Moi boas, atopámonos nun Belén centenario. No 2024, cumprirá os 100 anos que Camilo Díaz Baliño realizou unha das xoias iconográficas de Galicia. Foi o gran escenógrafo de Galicia e, polo tanto, Ortigueira conta cunha peza que ten que coidar moi especialmente e que coidamos con moito agarimo cada vez que o montamos e o desmontamos e cada vez que nos toca poñelo en valor e que toca poñelo en valor. Que teñamos un bon Nadal, que este Belén poña o fondo a toda esa música xigantesca na que traballades, na que facedes. Felicidades á Escola de Música, felicidades a todos os músicos de Ortigueira. Foi un ano complexo para todos, pero no que non temos que deixar de facer música. Que a música nos una, que nos siga facendo familia e que sexamos capaces de vivir un Nadal musical disfrutando de cada unha das actuacións que graváchedes nesta casa, que graváchedes en cada un dos lugares e que de maneira especial vos acolle esta casa, esta familia, este lugar. Sede benvidos, felicidades, bon Nadal e ánimo coa música, que nos siga irmanando e nos siga facendo cercanos uns aos outros no agarimo e no cariño de todos. Bon Nadal.
Hola, soy Oli y quería desearos una feliz Navidad a todos y que lo paséis lo mejor posible en estas fiestas. Hola, soy David. Quería felicitaros la Navidad en esta época que estamos viviendo. Y nada, grabamos este vídeo para que podáis disfrutar de las cosas que hacemos también en esta escuela de música. Un abrazo.
Hola, son Carlos, o director da Escola de Música, e espero que estés disfrutando deste fermoso concerto. Se así, convídote a que te suscribas á canle de YouTube. Para elo, fai un clic aquí abaixo e dalle un me gusta e con elo apoiarás a música feita no noso municipio. Aproveito tamén para desexarche un bon Nadal e un próspero ano novo e tamén quería mandar un saúdo a todas as agrupacións musicais do municipio e todos os músicos que o están a pasar un pouquiño como a nós, non? A distancia, que non podemos, temos un distanciamento físico, pero bueno, o distanciamento social pois nunca o debemos perder, e por elo que un saúdo e oxalá que pronto pois podamos xa ofrecer concertos en directo e boa música feita no noso municipio. Nada máis, e a seguir disfrutando do concerto. Un saúdo. Quero felicitarvos o Nadal e que veña un 2021 con moita forza. A que nos quitou o 2020, que veña de máis no 2021. Bicos para todos.
Ola, son Borja Quiza, barítono, e quería aproveitar este vídeo para mandar un afectuoso saúdo a toda a xente de Ortigueira en xeral e aos alumnos da Escola de Música en particular. Este está sendo un ano moi difícil para todos, moi estrano, pero bueno, comecemos o 21 coa esperanza de que pronto venceremos a esta pandemia e poderemos voltar a facer música xuntos e a disfrutar das cousas das que disfrutábamos antes e que lle daban sentido ás nosas vidas. Envío-vos unha aperta grande e felices festas a todos. Apertas. Ola a todos, son Lucía Pérez e dende aquí, dende os camerinos do luar, quero mandar un bico super forte aos alumnos e alumnas da Escola de Música de Ortigueira. Que a música non pare e que nos siga enchendo o corazón. Vémonos pronto! Otro año, mil sueños más.
Moi boas, somos o grupo A Roda e queremos felicitar estas festas á Escola de Música de Ortigueira. Se sabedes que o Nadal ten que ser alegre, ledo e disfrutar das pequenas cousas da vida nestes tempos que estamos, bueno, por desgracia, sufrindo. Pero a seguir adiante, así que un saúdo da Roda, de todos os compañeiros, unha apertiña e veña. Feliz Nadal! Feliz Nadal! Ola a todos, quero mandar un saludo de parte miña e de todos que formamos a Orquestra Panorama para todo o alumnado e toda a dirección da Escola de Música de Ortigueira e animar a todos os alumnos a que segades coa vosa pasión porque a música, se sabedes que é unha das cousas máis importantes que temos na nosa vida. O sea, que desexarvos Feliz Nadal e que nos vemos pronto nas festas e que seguides estudiando con forza. Un biquiño para todos. Chao.
Queridos amigos e amigas da Escola de Música de Ortigueira, que teñades un feliz Nadal. Un feliz Nadal de todo corazón, de parte do vosso amigo Galloso e de todo o equipo que facemos Luar. Porque vos vou decir unha cousa. Se hai algo que xustifica o programa de televisión Luar, son dúas cousas. O público e vos, os grandes artistas da nosa terra. E estamos botándovos moito de menos. Estamos desexando volver de novo a abrazarnos, a bicarnos, a saltar, a cantar, a bailar, a disfrutar coa música dos nosos grandes artistas, a seguir vivindo aquelas maravillosas noites de Luar que agora tanto botamos de menos. Así que non só quero darvos o desexo do bo Nadal, senón fundamentalmente o desexo dun feliz ano 2021, o ano da esperanza, o ano no que volveremos a bailar, a cantar, a escoitar os vosos instrumentos e a vosa alma e ao voso espírito de artistas, e celebrando esa gran comunión e festa que é o programa de Luar. O gallá, que todo isto se cumpra, co esforzo de todos, ímolo conseguir. Polo momento, feliz Nadal e unha gran esperanza para o ano 2021.